Dende hai 2 semanas, Sanxenxo acolle a este grupo de 70 migrantes. Son todos mozos de Malí que chegaron a España liscando da guerra que desangra o seu país. Son solicitantes de asilo, na maioría dos casos deixaron alá o resto da súa familia. Todos eles reciben formación agora en Dorronco. O obxectivo de integralos na sociedade e preparalos para poder optar a un posto de traballo. A formación corre a cargo da ONG ACEM en colaboración co Concello de Sanxenxo. Están aquí por unha cuestión de asilo, de que no seu país non poden vivir en paz porque hai unha guerra declarada pois en Malí. Veñen dun pasado difícil que todavía está no seu presente e que o mínimo que podemos facer é intentar tratalas da mellor maneira posible e colaborar con elas en todo aquilo pois que mellore a súa inclusión e integración entre a sociedade, non? E para iso estes días están a aprender castelán e tamén un pouco de galego. Ademais participan en obradoiros de contextualización para coñecer mellor o noso país e así favorecer a súa inclusión. O que facemos é dividilos por niveis, porque cada persoa, como dicimos nós, é un mundo, hai que ter en conta que o capital humano que ven é de diferentes profesións, de diferentes formacións, non é só unha cuestión de que fuxen dunha guerra e tampouco da pobreza. África tamén teñen recursos, teñen universidades e como tal temos tamén persoas que no seu país dedicábanse a profesións pois o mellor máis liberais. Unha experiencia que vai máis alá con distintos obradoiros útiles para o seu futuro aquí. Que tamén saiban un pouco cuáles son os procedementos administrativos, en que situación se atopan, dereitos e obrigas que temos todos como cidadáns e cidadáns, porque pois efectivamente para poder vivir aquí pois hai que ter ese coñecemento. E todo isto para que poidan atopar un traballo, algo que tamén para Galicia é unha oportunidade porque sirve para fixar poboación e cubrir vacantes de sectores con alta demanda. Non sabemos que algunha empresa preguntou, nada firme aínda, pero bueno, que sempre pois nos dá pé a pensar que algún podería quedarse ou podería empezar pois, a traballar por aquí e a facerse un futuro, non, entre nós no Concello de Sanxenxo. O perfil sociolaboral para o sector servizos, para o marítimo pesqueiro e pois a agricultura, hai que ver isto tamén como unha oportunidade, que como dicía Paz, isto tamén permitirá fixar poboación. Esta é a segunda experiencia na que a CEM e o Concello de Sanxenxo colaboran logo da chegada o ano pasado do primeiro grupo de migrantes ao municipio. Dende o goberno local comprométense ademais a ceder distintos espazos municipais para que poidan facer deporte, ao tempo que programará en coordinación coa ONG actividades de intercambio de experiencias en centros educativos e asociacións.